O proxecto de recuperación do bordo litoral de Boa coa posta en valor dos antigos amarres das fábricas de Salgadura como máximo expoñente do patrimonio histórico e industrial do municipio de Porto do Son suporá un investimento próximo aos 90.000 euros que contan cunha subvención do Plan de Embelecemento do Litoral da Xunta. Esta iniciativa de recuperación do litoral que forma parte da segunda convocatoria de axudas de rehabilitación do litoral para a súa posta en valor turístico e que este ano foron 2,7 millóns de euros e se viron beneficiados 41 concellos con 64 proxectos, entre eles este de Porto do Son. Esta actuación supón a primeira fase dun amplo proxecto de rexeneración de toda a zona, eliminando o recheo portuario actualmente en desuso, para crear unha zona de pozas naturais conectada co resto da senda litoral a través dunha pasarela bogadiza. Este proxecto superaría os 2 millóns de investimento, polo que o Concello traballa xa na busca de financiamento por parte de outras administracións. Este é un proxecto que máis ou menos vai a sobre 2 millóns e pico de euros, que intentaremos ben a través de turismo, ben a través de costas, ben a través de medio ambiente e ademais esta é unha zona que foi desafectada por costas para que Portos pudera facer esta inversión, que tamén forma parte Portos de Galicia, non? Bueno, seguiremos chamando a Portas, porque este é un proxecto moi bonito, ademais que queremos facer, unha vez que saquemos todo o que é o recheo, facer como unhas pozas naturales, non? É un proxecto moi bonito que ademais un puerto que non ten utilidade, un recheo que non ten sentido e que ademais Costas do Estado o que di é que quer recuperar espacio ao mar. Bueno, que mellor exemplo que recuperar espacio ao mar e facendo estas cousas.